Entroido remóntase a festividades precristiás para celebrar o ciclo da natureza como final do inverno. A palabra entroido deriva do latín introitus, que significa introdución, referíndose á entrada dun novo ciclo como a primavera que xa anuncia Candeloria. Coa chegada ao cristianismo adaptouse con últimos excesos comer, beber e festexar antes da Coresma. A Coresma son 40 días contados desde o mércores de cinza ata o domingo de Ramos. O entroido non sempre cadra nas mesmas datas, varía cada ano dependendo de cando cae a Pascua. Para eso só tes que mirar nun calendario lunar. Daquela buscamos no calendario o día da primeira lúa chea da primavera, é dicir, a primeira lúa chea posterior ao 21 de marzo. Miramos cal é o domingo seguinte a ese día, que será o domingo de Pascua. Miramos o domingo anterior ao de Pascua, que será o de Ramos, e contando 40 días cara atrás chegamos ao mércores de cinza. O día anterior a ese mércores de cinza é o martes entroido. No entroido temos unhas comidas moi especiais e saborosas. Temos doce e salgado. Por unha parte, temos o cocido, que leva un pouco de todo, grelos, patacas, chourizo, cacheira e outras carnes de polo, porco e tenreiro. Temos a androlla, que é típica da zona de Viana en Ourense. É un embutido feito na tripa gorda con costela adobada e o botelo, que é outro embutido feito no porco. A parte doce temos de sobremesa as orellas, as filloas da pedra ou do filloeiro e as flores. Como vedes, o entroido é unha festa moi farta que contrastaba coas privacións da Coresma. Adeus martes de entroido, adeus meu amiguiño, hasta o domingo de Pascua non comerei máis touciño. Domingo Fareleiro. O ciclo de entroido comeza co Domingo Fareleiro. Unha tradición de hai moitos anos que antigamente consistía en botalle fariña na cara as mulleres e agora tradúcese como unha batalla campal de lanzamento de fariña entre veciños e visitantes. Domingo Leiro é unha tradición que se remonta décadas atrás. Consiste en facer círculos de persoas que se pasan lanzando ao aire potes de barro con auga ata que alguén se lle caiga ao chan e rompe. Tamén é o día do colgamento do meco. Domingo Corredoiro é cando as máscaras fan a súa entrada estelar saudando e fustrigando aos fregueses na saída da misa dominical. Xoves de Comadres é unha celebración que mestura festa e tradición. As mulleres reúnense, fan unha queimada e logo van a almorzar todas xuntas. É unha noite dedicada ás mulleres que simbolizan cambio nos roles tradicionais. Mércores de Cinza é o día que celebramos o final do entroido, co desfile do enterro da sardiña. Aos fins que asisten á misa colócanlle cinza na fronte. É o inicio da Coresma. Domingo de Piñeta. Este día para despedir o entroido rompese cun pau unha piñeta chea de caramelos. Este ano os nenos e nenas de sexto van ir ao Ceip Lamas da Abade vestidos do galo da mezquita, entroido tradicional que chega dende o concello da Merca a comarca de Celanova a Ourense. O traxe do galo componse de un anteface con flocos, 6 panos, guantes, camisa e calzóns brancos, 3 colores dourados, botas curtas negras, un bastón e unha máscara principal que é o galo, realizado con cartón, tea e papel. A súa elaboración estivo a cargo dos nenos e nenas, como vemos nas seguintes entrevistas. De onde é o traxe que estades facendo? Pois o traxe que estamos fabricando é de San Pedro da Mezquita, da provincia de Ourense. Que parte do traxe estades a facer? Estamos facendo o galo, que é o gorro que levamos arriba, como este. Cal foi a parte máis complicada da montaxe? A parte máis complicada da montaxe foi pegar todas as plumas. Como vos sentides ao participar nun proxecto deste tipo? A nos gusta participar nestes proxectos porque nos encanta as manualidades, facer cousas cas mans, pegar, cousas así. Nos encanta facer manualidades.